Bueno, moi bo día, moitísimas grazas. Estamos aquí hoxe en Monforte, acompañada da nosa portavoz, Cati, e do portavoz da Diputación, Antonio, e hoxe vimos aquí a Monforte a decir que hai unha alternativa ao goberno municipal, unha alternativa para desocupar o Concello de presuntos acosadores sexuais. Pedímoslle, exixímoslle ao Partido Socialista e ao Bloque Nacionalista Galego que asuman as súas responsabilidades políticas. Moléstalles que falemos do pacto guarro da Deputación de Lugo, un pacto no que o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista están cogobernando grazas ao apoio dun presunto acosador sexual, agora xa cunha querela da Fiscalía en riba da mesa, e vemos como, uns, como é o Partido Socialista, consinten, ocultan, intentan tapar, e outros, como o Bloque Nacionalista Galego, calan. Pedímoslle tamén ao señor Besteiro e á señora Pontón que deixen de ser cómplices deste asunto tan desagradable, pero este asunto que vai en contra da dignidade das mulleres. Eu pregúntome, onde están as mulleres do Bloque Nacionalista Galego, onde están as mulleres do Partido Socialista, por que están caladas as feministas da esquerda, por que consinten, por que calan, e por que o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego convertíronse nun estercoleiro moral, un estercoleiro cheo de corruptos, puteros e acosadores sexuais. Nós, no Partido Popular, imos seguir denunciando esta situación, unha situación que empezou cunha denuncia anónima dentro do canal interno do Partido Socialista, e vimos como o Partido Socialista non facía absolutamente nada e agora sigue sin facelo, porque unha vez que se presenta a querela por parte da Fiscalía, pois o Partido Socialista di que desaparece do canal interno. Por tanto, o canal interno do Partido Socialista non sirve para nada máis que para tapar e para vulnerar a dignidade e os dereitos das mulleres. Un pacto entre o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego polo poder e polos sillóns. 500.000 euros bastaronlle ao Bloque Nacionalista Galego para seguir cogobernando a Deputación de Lugo co Partido Socialista. O máis sorprendente é que a culpa, pois como sempre, é doutros. Non, nós exiximos que nin calen, nin tapen, nin consintan estas actitudes de agresores sexuais. O señor Tomé ten que dimitir de alcalde de Monforte e ten que dimitir da súa acta de diputado provincial. E o Bloque Nacionalista Galego, cómplice de toda esta situación, yo ten que exixir sen ningún tipo de condición, sin ningún tipo de condicionamento, ningún tipo de requisito, absolutamente nada. Ten que ser implacable e ten que exixirlle ao señor Tomé a súa renuncia e a súa dimisión. A diferencia, no Partido Popular de Galicia, pois tomámonos en serio os temas de igualdade e a defensa dos dereitos das mulleres. E por iso anunciolles que o próximo venres, día 6, imos manter unha xuntanza co presidente Rueda e con alcaldesas en activo do Partido Popular e ex-alcaldesas. Somos o partido que máis mulleres alcaldesas temos 31 mulleres alcaldesas en Galicia, e imos render homenaxe ás mulleres que gobernan. Mulleres que gobernan e que sí poden dar leccións de feminismo, que sí poden dar leccións de como as mulleres poden chegar a postos de responsabilidade polos seus propios méritos, e no Partido Popular temos claro que esa é a verdadeira igualdade, que ese é o verdadeiro feminismo, e por iso este 8M imos render homenaxe ás mulleres que gobernan.